Ola, rapazada! Son a letra A primeira letra do alfabeto galego. A ver como decides vos. Veña! Non escoito! A ver outra vez. Pero non te desforza? A ver, máis forte. Agora sí, veña, imos ver como se escribe a letra A. Primeiro, o A maiúsculo. Comezamos trazando así unha liña por aquí, outra por alá. Xuntámolas no medio e... Mira, xa temos o A maiúsculo. Agora imos co A minúsculo. Facemos un círculo. Despois poñémoslle un rabiño e... Listo, xa temos o A minúsculo. Xogamos a un xogo? A ver se adiviñades que palabra hai detrás deste panel. Empeza pola letra A. Imos ver. A ver por aquí. A ver por aquí. Moi ben, é unha árbore. A ver agora se adiviñades que hai detrás deste outro panel. Tamén empeza pola letra A. Imos ver. A ver por aquí. A ver por aquí. Moi ben, é unha abella. A abella empeza e remata por A. Sabes algunha outra palabra que teña A? Araña, moi ben. Xa coñecedes a letra A.